Cavilá, ai, Amanum Cavilá, meu Federico García. No curto espazo de tempo que viví con miña nai, foron só 6 anos e medio, que foi cando me faltou para sempre. Non só ela, sino tamén o meu irmán. Pero son tantos e tan fermosos os recordos que teño da miña nai que me gustaría compartilos con todos vos. Miña nai foi unha muller maravillosa. Tivo 3 fillos e o dar a luz do cuarto finou. Ela e o neno que traía a idade de 40 anos. O 19 de agosto chegou a Mortavizna. Mercaba o peixe na lonxa de Marín para logo vendelo na plaza de Pontevedra os días bons de venda. E outros días ía polas aldeas da comarca a vendelo peixe. Pero naqueles tempos nas aldeas trocaban o peixe por produtos do campo, como por exemplo, patacas, repolos, millo, favas e algún cachiño de porco salgado, e tamén froita. Recordo que na casa tiñamos unha pequena artesa, e mentras ela estivo con nós, sempre estaba medio chea. E as patacas que traía das aldeas, estendías por debaixo das camas, posto que vivíamos nun piso e non tiñamos barra como nas aldeas. Os días que había feira grande na estrada, Ponte Caldelas, Lalín, Caldas de Reis, cando miña irmán ou eu non tiñamos escola, nos levaba unha de nós con ela. E lémbrome que nunha feira de Ponte Caldelas se mantexou un cestiño de mimbre que tiña 2 tapiñas e a asa no medio, con flores pintadiñas nos lados, ata que mo mercou non parei de pedirlo. Que le darín para casa co meu cestiño? Outro día, querendo subir un muro pequeno, cortei a palma da man direita cun cristal roto. E a muller que nos coidaba mentras mamá ia vender o peixe, levou mo médico máis cercano a coser a man. Cando miña nai me viu coa man vendada, colleume no colo e comeume a bicos. Sempre o facía, pero sería máis. O pasar 8 días levoume a quitar as grapas, que eu non quería porque cando mas puxera, doérame moito. Entón levoume o médico de cabeceira, que se chamaba don Antonio Remojaro. E para convencerme de que lle deixara mirar a man, doume un billete de 25 pesetas que alá polo 1955 eran xa moitos cartos. Tan lera estaba que non chorei. E cando saímos da consulta, mamá pediumos, dicíndome que facían falta pa comer na casa e que me ía mercar unha rosquilla de pan con anís, xa que era por tempo de paz. E a rosca de 12 custaba máis. Tamén me lembro de cando nos metía na cama, nos facía rezar con ela, 4 esquiniñas ten a miña cama, 4 anxeliños que me acompañan, uns pés, outra cabeceira, a Virxe e o Noso Señor pola dianteira. Quizá un dos últimos recordos que teño é vela sentada no potín da casa, cunha barriga grandísima a punto de dar a luz un día 5 de xaneiro, pelando allos para adobar o carneiro que íamos comer o día do patrón, San Xulián, que se celebra en Marín de Arriba o día 7 de xaneiro. Foi unha filla exemplar para os seus pais, pero tamén para todas aquelas persoas, familiares e amigas.
Ao longo dos meus 58 anos, sempre me falaron moi ben dela. Ainda fai poucos días, paroume na rúa a señora Hermosinda, la avellana, e díxeme que a medida que vou cumprindo anos, máis me asemello a ela. Para mí, foi moi grato escoitar como esa amiga, desde a ninés ata agora que ten 92 anos, se lembraba dos seus xogos xuntas, das súas saídas aos bailes e cando collera un mozo. E así, ata que miña nai finou. Iso encheme de orgullo ver como despois de 52 anos que nos falta, a recordan con tanto agarimo. Os meus recordos coa miña nai rematan o día 16 de xaneiro de 1957, cando finou. Nunca me esquecín dela e botei en falta cada día da miña vida. Me gustaría que cando eu falte, todas aquelas persoas que me coñecen me recorden do mesmo xeito. Dende aquí, mándolle unha chea de bicos alá donde se atopa.